Bueno, boas tardes a todos e a todas. Vamos dar comenzo ao pleno ordinario de 18 de decembro de 2025 ás 20 horas. O primer punto do orden do día é a aprobación data da sesión plenaria do 27 de novembro de 2025. Non sei se alguén ten que facer unha alogación. Pasamos á votación. Votos a favor? Son 13 votos a favor. Votos en contra? 0. Abstencións? Unha abstención. Non quería explicar que máis teño porque eu non asistín por motivos de saúde ao último pleno, entón non podo votala. Sí, que me olvidaba. Excusar a asistencia de Manuel Romero, de Patricia Silva e Raúl Tres que non poden asistir ao pleno, que se me olvidaba. Moi ben, por lo cal queda aprobado con 13 votos este punto número 1 do orden do día. Moi ben, punto número 2 é o expediente 4474/2025, bonificación e imposto sobre contribucións para a execución das obras destinadas á rehabilitación integral do CIP plurilingüe Praia Xardín. Primer turno de intervención. Sí, ten a palabra. Nada, simplemente anunciar o noso voto favorable. Esperemos que as obras poidan ir sin contratempo e se acaben o antes posible, sobre todo para non causar trastorno á comunidade educativa e aos rapaces do colexio. Moitas gracias. Moitas gracias. Primer turno de intervención. Primer turno. Ten a palabra, señor Ruiz. Gracias, boas tardes a todos. Con data 25 de setembro deste ano 2025, a Secretaría Xeral Técnica da Consellería de Educación, Ciencia, Universidades e Formación Profesional solicita licencia para a execución das obras destinadas á rehabilitación integral do CIP plurilingüe Praia Xardín. No mesmo escrito solicita a bonificación da cota tributaria do imposto sobre construcións, instalacións e obras en aplicación do artigo 5, apartado C da ordenanza fiscal número 5 do Concello de Boiro, así como da tasa por licencia urbanística de acordo coa normativa do Concello. Consta no expediente informe favorable do arquitecto municipal para a solicitude da licencia presentada. Así mesmo, no expediente existe tamén informe do tesoreiro municipal sobre a procedencia de declarar por parte do Pleno da Corporación de especial interese e utilidade municipal as obras en cuestión. É por isto que solicitamos o voto favorable para, primeiro, declarar de especial interese e utilidade municipal a execución da rehabilitación integral do CIP plurilingüe Praia Xardín por concorrer de circunstancias sociais que justifican tal declaración e, segundo, como consecuencia do anterior, conceder unha bonificación do 95% da cota do imposto sobre construcións, instalacións e obras a favor da obra descrita para que se solicita licencia por parte da Consellería de Educación, Ciencia, Universidades e Formación Profesional, non podendo conceder bonificación para a tasa por licencia urbanística, xa que na ordenanza reguladora a mesma non establece ningún tipo de bonificación aplicable á presente solicitude. Moitas gracias. Segundo turno de intervención. Sí, ten a palabra. Buenas noches. Muchas gracias, señor presidente. Pues nada, espero que en el segundo turno del portavoz del Gobierno, pues igual que critica las no inversiones de la Xunta, felicite por esta inversión. La inversión es de 803.000 euros. La rehabilitación integral de CIP plurilingüe Praia Xardín. Nos vamos a votar a favor. Nada más. Gracias. Moitas gracias. Segundo turno de intervención. Ten a palabra, señor Ruiz. Gracias, señor alcalde. Efectivamente, teño que agradecerlle á Xunta de Galicia as obras de rehabilitación do colegio máis necesitado do Barbanza, baixo o meu punto de vista, para o cal tuvemos que ir ata en 4 ocasións á Coruña a falar co delegado territorial de Educación para que nos atendera, presentarlle un informe técnico de deficiencias, fai xa desto 2 anos, e insistir mediante a dirección do centro e a AMPA tamén en que se puxeran mans a obra con este centro. E máis, amenazar nunha das xuntanzas que tuvemos con eles en que este Concello non iba a levar a cabo ningunha actuación en este centro, mentras tanto a Consellería non votara man do mesmo. Ao final, bueno, pois parece ser que as amenazas deron fruto e vamos a ver como van a arranxar un dos centros, como digo, máis necesitados baixo o meu coñecemento de todo o Barbanza. Moitas gracias, señor Ruiz. Pasamos á votación deste punto número 2 do orden do día. Votos a favor? 13 votos a favor, local, no, 14, non? 14, perdón, 14, sí. 14 votos a favor. Polo cal queda aprobado este orden do día. Vale, o tercer punto do orden do día vamos a retirar da mesa porque se necesita maioría absoluta. Un compañeiro noso non pode vir e, como comprenderán, vamos a retirarlo, polo cal vamos a pasar ao punto número 4 do orden do día, salvo que algún vote a favor.
Se hai alguén que vai a votar a favor, pois o mantemos, se non o retiramos. Vale, pois... No, pois entonces, pois non o quitamos, se se compromete, pois sin ningún problema. Pois entonces pasamos ao punto número 3 do orden do día, o expediente 5717/2025, convenio interadministrativo de cooperación entre o Concello de Boiro e a Deputación Provincial da Coruña co obxecto de habilitar a posibilidade de comendar a xestión material da selección do seu persoal funcionario interino para postos de arquitecto e arquitecta técnica desta Diputación. Primer turno de intervención, ten a palabra, señor. Sí, vou votar a favor porque é unha necesidade deste Concello dotar de personal ao Departamento de Urbanismo e máis para estas cuestións, porque eu teño aquí atrás xa de outros plenos que a mellor se me olvidou comentar en turno de rogos e preguntas de xente que se me está queixando de que tardan as licencias incluso anos en chegar. Entón, claro, a min o que se me dixo, cando lle fun preguntar ao concelleiro responsable, sabe como falar con vostede, foi que, o personal que hai dá para o que dá. E, pois, se isto axuda, aunque sea mínimamente, a que poidamos sacar adiante isto, xa lle digo, as queixas dos veciños, creo que ten o mesmo coñecemento que a min, son xeralizadas, é dicir, tárdase moito en poder ir ao urbanismo e as licencias, eu xa lle digo, teño de varias xente que se me queixa diso, polo tanto, vou votar a favor, a ver se, polo menos así, somos capaces de desatascar un pouquiño este tema. Moitas gracias. Moitas gracias. Primer turno de intervención. No, ten a palabra, señor Ruiz. Gracias, señor alcalde. Agradecendo o voto favorable que acaba de anunciar o compañeiro de Boiro Novo, vou intentar explicar un pouco que nos propón a Diputación da Coruña. A Diputación da Coruña propón poñer en marcha un mecanismo para que ela realice os procesos selectivos e cree listas de profesionais que van a realizar o seu traballo en aqueles concellos onde se necesite. Comenzan por facelo, en este caso, para os técnicos arquitectos técnicos e arquitectos, para os departamentos de urbanismo. Por que? Porque ali na Diputación da Coruña os órganos de goberno efectivamente están formados por concelleiros e máis por alcaldes que saben da situación que se están a vivir en estes momentos nos concellos para poder dotar estas plazas. De feito, é unha medida esta que agradecemos desde os concellos e os concellos estamos a respostar á mesma favorablemente porque son moitas, según me comunican, dentro da Diputación son moitas as peticións que hai para que unha vez que a lista este creada cos profesionais, se poda tirar da mesma. Estes procesos selectivos non son só unha carga de traballo importante para os concellos, senón económicamente falando, cara, porque hai que realizar uns procesos e dotalos de toda a seguridade que ten que ter un proceso deste tipo, non podía ser de outro modo, para que ao final as entidades locales a veces non teñan o resultado que esperan. E proba de elo somos nós mesmos no Concello de Boiro que en 3 anos creo que sacamos 2 procesos para a plaza de arquitecto e a día de hoxe estamos en arquitecto. Entonces, a falta de profesionais provoca estas cousas e a medida que nos propón a Diputación nos parece moi interesante e a firma deste convenio tamén para coñecemento dos membros do Pleno e da xente que nos este escoitando non merma para nada a capacidade que poda ter o Concello de realizar os seus propios procesos. O sea, nós poderemos realizar os nosos procesos de arquitecto ou arquitecto técnico no momento en que o necesitemos, pero tamén, adheríndonos a este convenio, poderemos, se dá a circunstancia, tirar desta bolsa de profesionais que nos pon a disposición, en este caso a Diputación de Coruña, para arquitectos e arquitectos técnicos, para dotarnos deste personal. Parécenos importante, non nos merma en canto ás capacidades que podemos ter como Concello, e por iso, traémoslo a pleno para pedir o voto favorable á mesma, e, repito, agradecendo o voto favorable que vai facer o compañero que ten anunciado o compañero de Boiro Novo. Moitas gracias. En segundo turno de intervención, ten a palabra. Gracias, señor presidente. Moi boa tarde. Moi breve, simplemente para anunciar a nosa abstención, para non romper ca previsión do grupo de goberno. Isto é un exemplo do ánimo dialogante que ten este goberno, que en maioría absoluta xa non se acorda de comunicarse cos grupos da oposición para nada, nin siquiera para ter intención de saber o que vamos a votar
nun pleno no que se necesita unha maioría absoluta, que o seu primeiro paso xa foi querer retirar a proposta de riba da mesa. Entón, como digo, para non romper as vosas previsións, ímonos a abster. Grazas. Moitas grazas. Ten a palabra. Muchas gracias, señor presidente. Nosotros, para romper las previsiones, también nos vamos a abstener. Nada, pasamos á votación deste punto do orden do día. Punto número 3, votos a favor. 9 votos a favor, votos en contra. 0, abstencións, 5 abstencións. Moi ben, polo cal queda aprobado este punto do orden do día. Moitas gracias. Pasamos ao punto número 4 do orden do día, é o expediente 5880/2025, moción do Grupo Municipal de Boiro Novo Mixto para regular o servicio de cobro da factura do suministro de abastecemento de agua. Primeiro turno de intervención, ten a palabra o señor Tenianes. Bueno, pois sirva tamén esta moción para que o Goberno dé un pouco conta tamén a este pleno do acontecido, porque, bueno, no anterior pleno non se deu ningún tipo de explicación ao tema do incremento das facturas. Sí que había certas suposicións do que debería de ser. Despois, mediante a prensa, nos enteramos de cal era a explicación que daba o Goberno, pero nin este pleno foi informado. As redes sociais do Concello están únicamente para sacarse fotos e fotocalls dos membros do Goberno, pero para informar aos veciños de algo que eu creo que é indudable, que todos os veciños querían saber, que era que pasou con estas facturas. A día de hoxe sigue sin aparecer, eso sí, fotos temos de todo tipo e de toda a cuantía dos membros do Goberno, pero desto non se explicou nada, así que, bueno, xa que traio esta moción tamén acaben de explicar o que pasou. Con esta moción tamén o que pretendemos é que non volva a pasar. Entón, traemos unha serie de cuestións que vou a enunciar, que son, bueno, basicamente que podrían estar xa en vigor, que a maior parte delas non teñen custo, é solamente vontade. Ou o custo que teñen é mínimo, non? Por exemplo, a xente que ten domiciliado o recibo, vostede sabe, non lle chega o consumo ata que xa lle cargan o recibo. É dicir, eu teño facturas aquí de xente que me fixo chegar, que tuvo que ir ao banco, xa estaba cobrado. Entón, se ve un erro ou se hai algo co que non concorde, non ten marxe para poder reclamar, xa directamente o cobra. E, bueno, se non está de acordo, pois xa veremos. Pero, de momento, os cartos quitámosos. Claro, pois iso é tan fácil como habilitar un mecanismo de factura. Antes chegaban a casa as facturas, quizáis nos tempos que corren, bueno, por o tema de aforro de papel e tal, pois ao millor quizáis haxa que intentar esquivar esa opción, aínda que haxa que dala, pero, bueno, unha factura electrónica, como teñen todas as compañías de suministros, de calquer tipo de suministro, que che mandan á casa un correo, ou unha plataforma onde ti podes ver o teu consumo 15 días, 10 días antes de que che carguen a factura para ti poder verlo, home, é unha cousa que estaría ben, que o Concello tamén fixera. Que cando se cargue o recibo, e se pase o consumo, que veña, algo tan sinxelo, que veña se a lectura é real ou se a lectura é estimada. Porque a xente chega o recibo, home, seamos realistas, ninguén vai ao contador a baixar, moi pouca xente o fai, a ver se é ou non é, supón que sería. Pero claro, pasou o que pasou, acumuláronse recibos estimados á mínima e acabaron chegando facturas pois totalmente desorbitadas, 200, 300, incluso máis, xente co triple, 4 veces máis. Teño aquí unha muller que me dicía paguei casi 4 veces máis do que viña pagando habitualmente. Seguro que habitualmente viña pagando mínimo hasta que lle cargaron todo. Claro, iso supón un perxuízo para a xente, e máis nas datas nas que estamos, non? Bueno, pois algo como que veña no recibo, se a lectura é estimada ou non é estimada, para que a xente, polo menos, tome precaucións, é que poida aportar exactamente igual que se fan nas compañías enerxéticas para a seguinte factura, se non se pode ir a lela, que a persoa poida aportar o consumo real para que
para que non se lle vaya acumulando esa factura, pois, home, eu creo que é máis cuestión de vontade que do custe que pode significar. É dicir, en este Concello, como sempre digo, gástanse cartos en cousas que entendo que non repercuten tan directamente na xente como podemos ver agora mesmo. Que se non se pode ler os recibos, porque tamén me decía xente que a veces que pasa o que leas o traballador que lee o contador e non pode acceder a eles porque está dentro das casas ou está a mellor en un sitio que se non hai nadie na casa non pode acceder, pois que deixe un papel para que lle diga, como pasaba antes cos recibos da luz, pois facer exactamente o mesmo. Tamén habilitar medidas para que, en caso de cousas como esta, que esperemos que sea unha cousa moi puntual, desde logo é inaudito, nunca no Concello pasou semellante ola de facturas infladas todas á vez do tema da auga, pero algo que detecte preventivamente isto para ver que solución se lle pode dar. Porque, claro, eu agora entendo, corríxame se me equivoco, que solución pouca lle van a poder dar desde o goberno. O que lle chegaron 500 euros e lle ven por aquí a decir, mira, podemos devolver os cartos e ellos podo pagar pouco e pouco. A me diránlle, pois non o pode facer. Entendo que non se pode facer, salvo que vostede me corrixa, pero habilitar algún tipo de mecanismo que detecte estas cuestións para poder darlle atallo antes de que xa non teña remedio, non? Dar facilidades de pago para estes casos, que sea por culpa de consumos estimados, pero, entendo que se fai o anterior, eso xa non debería de pasar. Ademais, que, como saben vostedes, xa se comentou aquí, aínda que vostedes non contestaron, non sei se agora que estamos en decembro dirán a maiores, saben vostedes que está pendente dun tema de digitalización dos contadores. Entendo que cando isto vai avanzando, estas lecturas, en principio, terán que ser máis rigurosas, pero tampouco sabemos como está o tema, nin cando se vai a empezar a implementar en este Concello. Entón, nin quen vai a ter que asumir os costos. Entón, si tamén a poden aproveitar para explicar algo, porque non... A verdade, aquí temos máis dúdas que certezas, pois tamén estaría ben. Nada máis, solo eso, son medidas que intentan evitar que volva a pasar o que pasou. Asegúrolle que para as economías familiares este recibo foi un aguinaldo bastante perverso que lles chegou agora no mes de novembro. En fin, dean as explicacións porque son vostedes os responsables de xestionar isto. E, por favor, non se escuden nin nos traballadores, nin na xente que si ten pérdidas ou que si ten problemas no contador, que foi o que dixeron a moita xente. Terán vostedes tamén que asumir algo de culpa que para iso están no goberno. Moitas gracias. Gracias, señor Tiñares. Primer turno ten a palabra. Señor Presidente, ben, eu xa anuncio que nós, o BNG, imos a votar a favor desta moción. Estamos a favor de medidas como a que se recollen nos acordos, xa que entendemos que aportan facilidades e que aporta transparencia para os contribuintes. E isto é algo que nos parece fundamental en temas como que estamos tratando, como é a recaudación polo pago da auga. Por outro lado, parecenos un xesto moi noble o do compañeiro que presenta a moción, pois, coas propostas que recollen a mesma, con estas medidas que el nos expón, vese que el sí que creeu a versión que o goberno deu nos medios de comunicación sobre os recibos da auga. Pero, o certo é que a nós, ao BNG, resultalle difícil de creer esa versión cando sabemos que moitos veciños e veciñas viñeron cos recibos ao Concello e as respostas que lle daban eran as xa coñecidas por todos, non? As famosas fugas, averías nos contadores, outra, terás arenilla no contador que eso fai variar a medición. E, ante versións tan variopintas, pois claro que nos resulta difícil creer a versión que deu o goberno na prensa. Por certo, unha versión que deu despois de que o BNG fixera público este tema no último pleno. Quero recordar que hai un refrán que di «Cóllese antes a un mentireiro ca un coxo». E por que digo isto? Digo isto porque
quen di a verdade dá sempre a mesma versión, non varía de versión en función de como se van dando os acontecementos. E, ademais, como imos a creer a versión que deu o goberno nos medios se sabemos de pisos baldeiros que con consumo cero, chegoulle un recibo de máis de 100 euros? Non nos parece normal. E que non nos parece normal tampouco que haxa vivendas que sempre pagaron o mesmo, o mínimo, por certo, porque sempre teñen o mesmo consumo, tanto cando viñan facturas de lecturas como estimadas, e algo que iso é lóxico, non? Porque enténdese que as estimacións se fan en base a consumos anteriores. Bueno, pois agora, de repente, consumindo exactamente o mesmo que levan consumindo toda a vida, co novo sistema de lectura deste goberno, teñen que pagar recibos desorbitados. Por iso estamos de acordo con esta moción, como digo, ademais vai en consonancia, moitas medidas que se recollen van en consonancia co rogo que fixo o BNG no último pleno, que foi que os recibos fosen en base a lecturas reais e non en base a estimacións. E claro, entendemos que estas propostas que teñen como finalidade, como digo, a transparencia para que cada contribuinte saiba con exactitude que é o que paga e, sobre todo, se se corresponde co que consume. Xa para ir rematando, dende o BNG quixéramos solicitarlle ao Goberno que demos facerlle unha petición, e esta petición é que, ademais de pedir desculpas, como fixeron públicamente, que é algo que está moi ben, pero que entendemos que neste caso non solucionan nada. Entón, o que solicitamos é que lle fagan unha compensación a modo de devolución en recibos posteriores aos veciños e veciñas afectadas. Esa é a nosa petición. Nada máis, gracias. Moitas gracias. Primer turno. Segundo turno. Señor Tinián, segundo turno. Sí, ten a palabra. Bueno, pensei que falarían algo no primeiro turno, basicamente, porque, bueno, eu creo que, aínda que non nos queira contestar a nós, polo menos á xente, polo menos dicirlle algo á xente. Eu, como decía a miña compañeira, eu xa veño aquí, intento presentar as mocións de boa fe, porque se xa empezo a especular, pois, bueno, xa, en fin, prefiro non facelo, porque senón ponse de mal humor, non? Entón, pois, collome e agárrome á contestación que deron vostedes pola prensa, que, repito, que nos teñamos que enterar pola prensa da contestación do goberno. En fin, eu recordo vostede, cando estaba na oposición, facerlle a mesma crítica ao señor Dieste no seu día. Non era por un tema de agua, evidentemente, era por outra cuestión, pero tamén se lle criticara que unha cuestión que nos enterábamos pola prensa de cando facía unhas obras ou de cando facían as cousas antes que o pleno, bueno, pois vostede fai o mesmo. En fin, por coller o fío tamén do que decía a compañeira, eu entendo, terá que dicilo vostede, que non teñen pensado facer pola súa rolda de prensa, non teñen pensado facer ningún tipo de compensación á xente. Na rolda de prensa que deron, dixeron que eran os consumos que se fixeron no último trimestre eran os reais, e que, polo tanto, máis alá do prexuízo da acumulación de facturas estimadas, o que se lle pasou era a lectura real. Polo tanto, entendo que, según vostedes, non hai lugar a compensación. É o que entendín eu na súa rolda de prensa, matíceno vostedes, pero, claro, o prexuízo que lle causaron á xente, eu repito, hai xente que directamente incluso tuvo que ir correndo a banco porque lle quedou a conta a cero, e claro, sabe como son os bancos, que se lle queda a conta a cero, rapidamente che pasan tasa, porque non contaban con que lle viñan 300 euros de factura. En fin, asuman a responsabilidade. Asuman a responsabilidade porque é unha cousa que tamén nos teñen acostumbrados vostedes,
que en canto pasan as cosas que son boas, sí. Para iso sí, nos botamos flores, hasta cando son de outras administracións tamén nos botamos flores. Pero para as malas, esas son orfas en este Concello. Pero que eu sepa, vostedes son os que teñen a obriga de administrar estas cuestións. E é un feito inaudito que pasou e pasou baixo o seu mandato. Aclaren o que pasou, decía yo na miña primeira intervención, eu fixen a moción pois dando por boa a súa versión, a pesar de que, repito, hai cousas que teñen que aclarar e espero que o fagan. A moción en sí, lonxe deso, é, bueno, pois o que decía, como decía a compañeira, é basicamente para buscar transparencia, para que a xente sepa se o que está pagando é real ou o que está pagando é estimado, e para que se poidan tomar medidas para que non volva a pasar. Así que, bueno, máis alá de outras consideracións, pois pido o voto favorable porque penso que é de sentido común. Moitas gracias. Gracias, señor Tiñanes. Señor Suárez, segundo turno, ten a palabra. Gracias, señor presidente. Bueno, pois como o Goberno non colleu a palabra no primeiro turno, non deu ningún tipo de explicación e tampouco sabemos se están a favor de adoptar algunha destas medidas ou non, pois a mí simplemente que me queda facerlle unha recomendación a toda a veciñanza. É que a partir de agora recoméndolle que cada contribuinte leve o propio control do seu contador para así evitar este tipo de erros. Nada máis. Muchas gracias. Segundo turno, señor García Díaz, ten a palabra. Muchas gracias, señor presidente. Bueno, cobro irregular del agua. Sí, el cobro es irregular, está mal cobrado y se está cobrando de más. Sí, lo único que está bien, eso no lo pongo en duda, he hecho algunas comprobaciones de algunos recibos que nos han traído algunos vecinos y bueno, sí lo que marcan los contenedores, perdón, los contadores, no me sale la palabra, muchas gracias. Los contadores, pues es lo que ustedes giran en los recibos. Pero claro, lógicamente eso causa un agravio que ya en su día, en el pasado pleno, lo intenté explicar, pero no se subsanó. Y como no se subsanó, lo que deberían hacer ustedes, compañero Xurxo dijo si podían devolver los recibos. Sí, igual que se aprueban los recibos para girar, se pueden aprobar las devoluciones. Entonces, lo lógico es que devolvieran, que cobraran lo que cobraron el trimestre pasado a todo el mundo y devolvieran la diferencia y explicaran y giraran una liquidación provisional con las lecturas correctas, deflactando a los trimestres que no han mirado. Como no pueden saber ustedes tampoco exactamente en cada trimestre lo que le podría corresponder, dividirlo pues si son 4 trimestres, porque hay gente que hay 4 trimestres, hay algunos de 8, entonces las lecturas total. ¿Por qué? Porque, como usted sabe, la ordenanza fiscal número 9, en el uso doméstico del agua dice que los primeros 30 metros cúbicos el tipo es al 0,26. Y a partir de ahí, el exceso del mínimo se paga al 0,28. Si usted me mete, por ponerle una cifra, 100 a mí, y no me ha cobrado y no me ha mirado en 8 trimestres, yo tendría que haber pagado al 0,26, pero voy a pagar parte de este agua, gran parte, al 0,28. Es decir, me están cobrando más. Pero no solo me están cobrando más del agua, es que el canon del agua me sale perjudicado, y usted lo sabe. Y pago más de canon de agua de que si estuviese deflactado en los trimestres anteriores. Como se ha pagado de más, lo que tienen que hacer es devolverle a los vecinos ese dinero. Y pueden hacerlo antes del 30 de diciembre. Vendría bien como regalo de Reyes. Giren una liquidación provisional para que cada uno compruebe si les han hecho bien lo que marcan sus contadores y a partir de ahí deflacten en cada trimestre lo que marcan los contadores pues en los trimestres que no les han cobrado. Evidentemente, exacto no puede ser, pero sí beneficia, en este caso, no al que ha cometido la irregularidad, que ha sido el Concello, porque todos sabemos que normalmente en verano se gasta más agua, pero lo lógico es que no es un error achacable al sujeto pasivo, en este caso los vecinos, sino es en este caso al cobrador, que es la administración. Con lo cual, si sale beneficiado en eso, pues bueno, bienvenido sea por una vez, ¿no? Entonces, lo lógico, lo que tienen que hacer ustedes es devolver lo que se ha cobrado de más, girar a los vecinos una liquidación provisional, que la revisen, y una vez revisada, dando un plazo prudencial, 1 o 2 meses, tal, y
si se está de acuerdo, denle 2 o 3 meses para pagar ese exceso de agua que, bueno, que ellos no tienen la culpa. Señor Ruiz, usted nos dijo que iba a hacer una auditoría. De verdad que fue la auditoría más rápida de la historia, porque ya dan por hecho que está todo aclarado, más que aclarado. Nos gustaría, anunció en este pleno la auditoría, nos gustaría tener una copia para saber a ver dónde estuvieron los errores, ya que esa auditoría que fue tan rápida. Evidentemente ya no solo afecta el uso doméstico, porque también en el uso industrial, a partir de 90 metros cúbicos que se pagan 0,38, pues el tipo pasa a 0,40. Es decir, incluso las empresas, comercios y demás también salen perjudicadas. Ya le digo, por parte del Partido Popular exigimos, como dice usted, que fuéramos al asunto, pues nosotros exigimos a usted que devuelva el dinero a los recibos, lo que se ha cobrado de más. Con esto no quiere decir que no tengan que pagar, que lo que hayan consumido correctamente, pero que se les cobre lo que se les tiene que cobrar, no cobrar de más, como se les está haciendo en estos momentos. Y a partir de ahí, pues a ver si se esmeran un poco y el servicio es correcto. Porque, miren, desde que ustedes gobiernan los impuestos suben, pero los servicios no mejoran. Y este es el mayor ejemplo de todo eso. 6 años después, este es el mayor ejemplo de todo eso, ¿no? Es un abuso, y yo cuando les pido la devolución del dinero me pongo en su sitio, porque yo sé lo que dirían ustedes si estuviesen en nuestro lugar. Esto o peor. Pues lo mínimo que pueden hacer, estamos en época de Navidad, devuelvan los recibos, revuelvan ese exceso de lo que se cobró el trimestre anterior, cóbrenle lo que cobraron a todos el trimestre anterior, ese exceso que hay, hagan las liquidaciones complementarias, deflacten esas medidas entre los trimestres que no han hecho ustedes la lectura, y en ese momento ya verán cómo pagan todos menos en el recibo del agua. Nada más, muchas gracias. Gracias, señor García Díaz. Segundo turno, señor Ruiz, tenga a palabra. Gracias, señor alcalde. Pois nada, o primeiro pedir disculpas, evidentemente, á veciñanza por esta situación. Eu expliquei na roda de prensa, primeiro expliquei no pleno anterior, vale, que estábamos analizando cales foron as causas. Eso díxose no pleno anterior. Non tiñamos todavía os datos concretos, logo cando estuvemos salimos á prensa a dar a explicación, e hoxe aquí se me pide de novo a explicación de cal foron. Evidentemente vou a dar a mesma que di no seu momento, porque é a realidade do que hai. Por unha serie de cuestións, ben por cambios de personal no departamento, ben por cambio das ferramentas que se están a utilizar no departamento, houbo que facer a estimación 2 ou 3 trimestres, en algún caso 2 e en outros 3. As estimacións que se fixeron foron estimacións feitas á baixa, cando a estimación tiña que ser pola media do que estaba consumindo o cidadán, non foi así. O departamento, polo que fose, estimou á baixa esos recibos, eso provocou unha acumulación de consumo dos usuarios, e cando esa situación se regularizou, que foi no terceiro trimestre de ano, que ademais coincideu co recibo co trimestre do verán, que normalmente suele ser o máis alto de todos, pois provocou un cobro de agua moi excesivo. Moi excesivo. Moi excesivo. Teño que dicir tamén que de todas as comprobacións que se teñen feito no departamento sobre o consumo total da veciñanza, só se detectou un erro. Só se detectou un erro, non é que se miraran os 11.500 contadores, pero, bueno, comprobouse moitos dos recibos xirados, e solamente nun caso, bueno, pois hubo un erro, posiblemente na lectura do contador, donde se estaba cobrando unha cifra que non era a que se correspondía co contador. Hubo un caso donde sí, se equivocou, que entendo que foi aquela persona que lee os contadores. No resto de casos, o consumo foi consumido polos veciños. Non foi, o que foi mal cobrado. Estimouse moi á baixa, e cando se regulariza esa situación, pois, bueno, provocou o que provocou, e é para pedir disculpas por eso. E poñer ferramentas encima da mesa para que isto non volva a pasar. Nós, o que estamos a facer é traballando para que? Pois para que as lecturas sean reais en todos os trimestres, porque isto da estimación das lecturas dos contadores da auga
se ten feito, eu creo que xa o dixen na roda de prensa, non sei se o dixen no pleno anterior, moitas veces e nunca provocou a situación que está provocando agora, porque entendemos que estas estimacións que se fixeron, cando se fixeron, fixéronse ben, fixéronse pola media de consumo que viñan tendo os veciños. E cando isto se fai ben, pois non provoca a situación que provocou agora, a situación de acumular un consumo de agua que non se ten cobrado, e cando se cobra todo de golpe, pois provoca a situación que provocou agora. Non queda outra que pedir disculpas e poñer encima da mesa as ferramentas para que isto non volva a pasar. E as ferramentas son facer unha lectura real de cada trimestre e cobrar o que consume cada veciño cada trimestre. E iso é no que estamos. Esta é a explicación que se dou, esta é a situación que generou este problema. Pedimos disculpas unha vez máis á veciñanza por terse dado esta situación e vamos a intentar corregirnos e que isto non volva a pasar. Sobre a digitalización, ben, estamos estudiando fórmulas, non lle podo dicir en este momento cal vai a ser a que vamos a utilizar. Estamos estudiando fórmulas. Como están estudiando, entendo que o 95% dos concellos, porque eu poucos coñezo que estén a día de hoxe digitalizados. Ben é certo que a 31 de decembro tiñamos todos en riba das nosas cabezas a espada donde se nos indicaba que tiñamos que ter a digitalización feita. A realidade é que nos poñemos sempre metas que non somos quen de cumplir. A digitalización, ben é certo que Europa nos manda que a poñamos en marcha o máis rápido posible, pero a realidade é que o 90-95% dos concellos non a ten feita todavía. E nós estamos estudiando fórmulas para implementala. Non sei o tempo que nos levará, nin cal vai a ser a fórmula máis convinte para a nosa veciñanza. Esa fórmula supliría a situación que acabamos de pasar en este último trimestre? Pois posiblemente, porque iso ten pasado xa. Cando foi no seu día de Fenosa, por poñer un exemplo, cando se digitalizaron os contadores que nos digitalizaron a todos, pois acabouse de aquelas estimacións raras que se nos facía en algún período de facturación da luz en aquel caso, fai uns anos xa. Bueno, pois posiblemente a digitalización corrija isto. Mentras tanto, intentaremos poñer as ferramentas para que isto non volva a pasar, e para iso hai que medir os contadores cada trimestre e pasar a facturación cada trimestre do consumo real que ten cada veciño. Nada máis, iso é o que estamos a traballar e o que intentamos que poñer en marcha o máis rápido posible. Gracias, señor Ruiz. Pasamos a votación deste punto número 4 do orden do día. Votos a favor? 6 votos a favor? Sí, 6. Votos en contra? 8 votos en contra, polo cal non queda aprobado este punto do orden do día. Nada, dación de conta de resolucións da alcaldía dende o 1690/2005 ata o 1798/2005 e rogos e preguntas. Sí, señor Teñares. Bueno, teño algún rogo por aquí. Puxeron vostedes a marquesina en cabo, pero mete agua outra vez. Pola parte de baixo está demasiado elevada e mandaronme algunha foto de como está. Non sei se hai posibilidade de tapar eso, se poñei algún metacrilato ou algo por estilo, porque polo diseño que ten a marquesina, non por outra cousa, pois sigue metendo agua. Recordarlle que me volveron a raíz do anterior pleno, hai 2 plenos. O tema de cures, vayan a falar ca xente se teñen pensado facer o saneamento para pulir aquelas cuestións que estaban como a ubicación do proxecto e o tipo de proxecto que van a facer, porque non o fixeron cando o tiñan presentado. Agora que non o presentaron, fagano antes de que isto vaya. E despois vostede di unha cousa aquí, pero despois vota ao contrario. Entón, eu rogaríalle ter un pouquiño de coherencia. Están traballando para que os consumos sean reais. Bueno, pois eu non sei que problema tiñan a aprobar a miña moción, que o único que se pedía era basicamente informar aos veciños se o consumo era real ou estimado. Que non entendo moi ben por que votaron en contra.
máis aló de que lles parecera peor ou millor a crítica que lle fixamos polo acontecido, polo xa acontecido. O que se votaba era a parte resolutiva da moción e a parte resolutiva da moción era simplemente que se lle informara aos veciños sin máis transparencia. Bueno, votaron en contra. En fin, como era? Dato mata relato, non? Que din vostedes sempre. Bueno, pois unha cousa é dicir e outra cousa é facer e xa se ve que o que din e o que fan hai un gran trayecto. Moitas gracias. Gracias. Señora Suárez, ten a palabra. Gracias. Ben, eu quería facer un rogo, que se coloque un punto de luz no acceso ao pabellón de Valiño, no lateral do pabellón, hai un camiño que accede ao pabellón, e claro, ora ás 5 da tarde e noite ali entrenan moitos rapaces pequenos e non se ve absolutamente nada, entón rogo que se poña aí un punto de luz. Gracias. Sí, ten a palabra. Sí, muchas gracias. Como no contestó en la moción, pues se lo hacemos aquí, luego sin preguntas, para eso está. Van a devolver lo cobrado indebidamente en el recibo del agua, esa es la primera pregunta, y la segunda, más que una pregunta, es un ruego. Le rogaría que nos mandara una copia, por lo menos al Partido Popular, de la auditoría realizada por ustedes en el tema del agua. Muchas gracias.